O vicepresidente da Deputación da Coruña desprazouse esta mañá ata o Concello de Ribeira, onde mantivo unha xuntanza de traballo co alcalde e outros membros do Executivo. Un dos principais asuntos tratados foi a axilización do convenio para a mellora da accesibilidade na rúa Cristóbal Colón, que a Corporación Provincial aprobará nos próximos meses. Supera un investimento de case 300.000 euros entre as dúas administracións para a renovación integral desta vía, que presenta un avanzado estado de deterioro. Da rúa Cristóbal Colón, que, bueno, agora mesmo estamos nunha fase de mellora da solicitude, que creo que xa está solucionado ou en vías de solucionarse por parte do Concello a un requerimento que fixo a Deputación. Si a través desa contestación queda a documentación lista, pois nós o que faremos é intentar leválo xa ao pleno de setembro, e se non como moi pronto, ao pleno de outubro, como moi tarde, quero dicer. Outra das demandas que lle transmitiron os responsables do goberno local foi a necesidade de contar cun segundo tractor para facilitar os labores de roza e limpeza de maleza. Quero destacar que cando chegamos ao goberno no ano 2023, Ribeira carecía de tractores que puderan rozar as súas cunetas. Nese momento, no ano 2023, había 0. En este momento, grazas ao traballo que fixemos dentro do goberno municipal, conseguimos comprar un o ano pasado, que está facendo moi bo traballo, pero necesitamos mellorar esa atención que lles prestamos ás parroquias, como nos comprometemos no seu día ante toda a poboación. Por tanto, o compromiso desa mellora das rozas, pois tamén se fai patente con este traballo conxunto entre Concello de Ribeira e Deputación da Coruña, e agardamos que pois a principios do ano que ven podamos ter ese segundo tractor no noso concello para mellorar a calidade e a atención que lle prestamos ás parroquias. Durante a xuntanza abordaron tamén as necesidades que presentan outros treitos da rede provincial de estradas o seu paso polo termo municipal. Son varias, como por exemplo a estrada que vai da provincial que une Oleiros, que é moi necesaria tamén pois facer un proxecto que permita a ampliación dese sobreancho, que permita que cando pasan caravanas, camións, tractores ou vehículos, que podan facelo con seguridade e sen problemas de circulación. Ou tamén, por exemplo, un problema como é a curva da Muiñeira, pois queremos tratalo tamén coa Deputación para que poida suavizarse esa curva por temas de seguridade viaria. Ou algunhas outras actuacións, como por exemplo a Romero Ortiz, para que se teña un novo pavimentado e unha canalización de augas, ou por exemplo medidas de calmado de tráfico entre a estrada provincial que une Ribeira con Castiñeiras e Aguiño. Así mesmo, de cara ao futuro, avanzaron na colaboración en materia de turismo ante a necesidade de regular o estacionamento de autocaravanas ou xestión forestal, apostando por políticas de prevención de incendios.